Desde os seus inicios, Xacarandaina creou un estilo propio, un xeito de tratar a música e o baile tradicional que partía de algo que daquela, a finais dos 70, resultaba chocante. As recollidas, é dicir, coller o coche nas fins de semana e dedicarse a facer quilómetros e quilómetros por Galicia buscando a persoas que soubesen cantar e bailar. Isto que agora parece algo normal, daquela era toda unha aventura. A xente maior non estaba acostumbrada e moitos pensaban que aqueles mozos que chegaban das cidades só viñan para rirse deles. A ver, Non foi doado, pero aqueles primeiros exploradores buscadores de puntos e cantigas atoparon auténticas xoias. Despois de tantos anos de recollida, en Xacarandaina gardan un arquivo de pezas, de música, de bailes, de traxes, de abalorios inmenso e dun valor incalculable. Falamos de material delicado, irrepetible e cada vez máis difícil de atopar.